today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. Neste espazo, artistas, amigos e, como non, defensores a ultranza dos valores artísticos dunha nova colectiva de arte que vai supoñer o peche a un ano expositivo excepcional para o Liceo de Noia, que foi quen, despois dunha ardua e intensa laboura de seleccionar unha vez máis un elenco de artistas non só consagrados da plástica galega, senón tamén daqueles que emerxen pedindo novas e necesarias oportunidades para contribuir ao enriquecemento cultural da nosa comunidade, independentemente da súa idade, sexo ou calidade artística. Debo e quero decir tamén que este proxecto artístico é posíbel non só pola interese e traballo do mestre Alfonso Costa, integrante un ano máis desta magnífica colectiva de arte, senón tamén pola constancia e compromiso duns artistas que debemos valorar e premiar na súa xusta medida, como recoñecemento ao traballo ben feito, ese que a simple vista pode parecernos froito dun día, pero que, sin embargo, ven avalado por interminables horas de soidade, no interior dun estudo que se converte nun contenedor de soños. Reunir nesta sala Francisco Creo a un grupo de artistas tan importante e destacado da arte galega, de gran variabilidade disciplinar e estilística, sumérxenos nunhas composicións onde a creatividade individual de cada un deles amósanos a veracidade dun conxunto de obras fortes, intensas e necesarias combinacións emocionais. Gastronomía Arte, título elexido axeitadamente nesta mostra, incorpora obras materializadas en diferentes formatos e soportes, pero cun claro fío condutor, a gastronomía, esa que na maioría das sociedades, por non decir todas, é sinónimo de pracer. O mesmo que pretende contaxiarnos toda e cada unha das obras que inundan este espacio. Plantéase, polo tanto, nesta exposición a inquedante relación entre gastronomía e artes plásticas, coa necesaria intención de alterar o equilibrado orden sensorial presente no espectador. Nin que decir ten que este propósito foi ampliamente acadado por estes profesionais da arte, aos cales quero agradecer como coordinador desta sala xunto ao mestre Alfonso Costa a confianza depositada nunha institución onde a dinamización cultural e artística xoga un papel preferente. Agradecemos tamén a colaboración e compromiso coa arte un ano máis ás adegas Abadía da Cova e Queixos Bama, así como a colaboración especial da Escola Infantil Xoaniña de Noia. Moitas grazas. Boas tardes a todos. Bueno, eu teño pouco que decir porque sempre me expreso mellor pintando ou facendo fotografía ou comendo. Pero quero decir que cando lle contei eu a Antón Sobral que íbamos facer unha colectiva, dixo nada de cousas serias, nada de ciencia ficción, nin de construtivismo, nin urbanismo, nin nada. Vouche dar unha idea. E dixo gastronomiarte. Dixen, ostras, que complicado é isto. Pensei. Entón, a partir de aí foi cando empezamos a imaginar o que tiñamos que facer. Se foi reclamando ou pedindo o traballo de artistas. Casi todos levamos xa 3 anos traballando. Hai algúns novos, como Mónica Montero, como Álvarez Torneiro, pero o importante era facer algo distinto. E máis en estas fechas, eu creo que é moi importante. Pero eu quero recordar unha cousa, porque eu non é que estuve mirando o currículum dese señor Antón Sobral, pero vou dicir unha cousa, porque me dixeron, Antón Sobral, que dixen, Antón Sobral é un odonista, un epicúreo, un bon viván, fotógrafo, poeta,
un gran artista, e máis un gran amigo. Pero despois tamén recordaba unha anécdota que nos enviou a él a un grupo de artistas a Passau, que é un sitio maravilloso, alá en Alemania. E cando, bueno, él quedouse aquí, él dirixía desde aquí, non? Entón, cando alguén nos faltaba, dixo unha señora en alemán: Sobral, conocer todo o itinerario de pastelerías de aquí hasta Viena. Dice, todo lo conocía Sobral. E dixemos, tanto lle gustaban os bombóns e os pasteles. E sí que era certo que Antón Sobral conoce máis as pastelerías, as galerías tamén. E además, salía unha rapaza ali que debía estar medio comprada. E, ya máis es guapo. Iso fastidiounos moito a nós, porque éramos 5 e nós non tiñamos esos privilexios, non? Pero eu creo que eu agradezo que nos dera esta idea, porque ademais ten amigos en todas partes. Dixo, viño, habrá viño, pero do bo. Adegas xa non sei de onde son. A Badía da Cova, non? Pero despois dixemos, bueno, temos que suplir con un pouco de queixo Bama, que tamén é importante. E despois o Liceo, sempre tan espléndido, pois nos pon de todo. Pero creo que hoxe o viño vai ser a estrela, máis o outro tamén, os manxares que... E, bueno, estou contentísimo e, además, eu quero felicitar a todos os artistas que os vou nombrar, de todas formas. Álvarez Torneiro foi unha sorpresa para nós porque é Premio Nacional de Literatura, fixo un collage maravilloso. Despois, Antón Sobral, xa vemos o que ten aí, utilizou o viño, utilizou esos colores, eses azules marinos, esas profundidades do mar como se estuvera Neptuno. Despois, Baldo Ramos, eu xa non sei se é un zen ou un místico, porque Baldo nos deslumbra cada vez a todo, además poeta, escritor, fotógrafo, pintor, é un gran calígrafo do arte. Despois Carlos Pereira con seus bodegóns, con seus lirismos, así, esas plumillas que fai. Bueno, Carlos Pereira, Carmen Hermo, bueno, xa non digamos Carmen Hermo, Carmen emborrachouno todo de amor, ébrio de amor, é o título. Además, utilizou o Tempranillo e o Barrantes, non? Ou Valdeorras, bueno, e fixo unha obra espléndida. Despois Manuel Ayaso se meteu dentro dun peixe, como se fora un submarino, para descubrir esas profundidades do surrealismo, onde el indaga e ao final o trae todo a flote. Isabel Pintado, libro de autor, traballando con unha cociñeira, aí fixo un tipo de recetas abstractas que habrá que descubrir. Despois, Mercedes Vicente, esos espaguetes que baixan do ceo, non? Que quedan como aí, como a abrazar ese plato, que non sabemos se é unha pila de agua bendita ou se é para que os espaguetes se convirtan en percebes, porque teñen un aire así de percebe, non? Así un percebe como se fora triturado. Despois, Mónica Montero, que é a novedad en esta exposición, que as súas sereas en latas de conserva, que é unha idea moi bonita, porque a veces nos enlatamos os soños, enlatamos todo en latas. Eu recordo en Barcelona que había en Sitges, que son os cataláns son moi negociantes, vendían en latas, así tipo Coca-Cola, aire de Sitges. E claro, poñía aire de Sitges, pero había que abrilas, pero nadie se atrevía a abrilas porque senón iba o aire, non? Entonces ela está enlatando figuras, amores, parexas separadas, parexas que bailan, que fica un mundo surrealista e fantástico. Soledad Penalta, como sempre, que a súa calidad con esas formas, unha das grandes nollesas, además, Premio Barbantia deste ano, 2014, é unha das grandes da pintura, pero máis da escultura, que é o que domina ela, e a parte que é un mundo fascinante. Despois Tita Fraga, que hoxe non pode estar aquí, pero co seu montaxe de tarta nupcial dentro de un marco, que parece como se ese marco se cerrara herméticamente, que en esa boda nadie vai salir dali. E non sabe que igual ao día seguinte hai unha separación, esa tarta se rompe, non? Pero ese marco que os mete, un marco así todo rígido, para decir, vos os quedades aquí para toda a vida. E despois, o meu amigo Beiras Manteiga, co seu colorido, con o seu estallido de color, e además teño que agradecerle que me botaron a man, igual que a Pepe, para colocar todo isto.
e agradecer a todos vos que acudades como cada ano. Este é como unha romería, non? Pero este ano é máis interesante porque eu agradezo a Antón que dixera nada de erotismo, que tamén non estaba mal, concienciarte. Sí, pero ahora temos que pensar no que ven a ver que facemos. Bueno, e nada máis. Bueno, un momento, que espérate, que isto xe... Eu... Como se chama? Iba un día pola calle e iba unha rapaza que se chamaba Rebeca. Me dixo, ti eres Alfonso Costa? Digo, sí. Porque non ves, está por ali, non ves a miña escola que os nenos están facendo, están inspirándose en 2 cuadros teus, digo, 2 cuadros meus, que non salen publicados en ningún libro, algún, outro en catalán. Un sobre a alegría e outro sobre un bodegón, dixen, un bodegón moi antigo. E claro, cal foi a sorpresa? Fun ali, había uns rapaces de 2 anos ali no chan, e me din conta que eran mellor os cuadros del que o meu, porque o meu era do ano 68 cando eu estaba un pouco vago, así. Bueno, entonces, lle dixen, se facemos esta exposición sobre a gastronomía e arte, mos prestas. Pero o que máis me chamou a atención, para que o sepades todos, que a igrexa de San Martín, o palco da música, a Alameda, a fixen eu. Se non preguntade aos nenos, todos os nenos dixeron ao unísono, quen fixo a igrexa de San Martín? Alfonso Costa, Alfonso Costa. E despois, se ve que se habían olvidado, deben de estar con outro pintor, que cando pasei outro día por o Banco Bilbao, dirio a profesora, sabe quen é este? Será un rapaz moi sabio, di, é Henri Matisse. E xa me partilhou. E aí acabouse a miña historia. Que dice que foi o constructor da igrexa de San Martín, da Alameda, de todo, e agora xa non son nadie. Bueno, pues ahora podemos ir a disfrutar desto. Gracias a todos. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now.